O capitán Mareas recalaba esta mañá na lonxa de Ribeira, onde daba comezo este programa educativo promovido por Begal Saeroski. Ata o mes de maio impartiránse 24 talleres como este en 13 lonxas de Galicia e Asturias, co obxectivo de fomentar o consumo de produtos do mar entre as novas xeracións. A segunda edición deste programa Capitán Mareas, que empezamos o ano pasado, que comentaba antes que a conselleira, que é dos programas que máis ilusión nos fai de todos os que temos este tipo na compañía, primeiro porque atendemos a xente nova, enseñámoslles como se pesca, enseñámoslles como chega o produto á lonxa, como se prepara para nosos supermercados, para supermercados Saeroski e de familia, e logo enseñámoslles a cociñalo, non? A idea de que poidan contarlles a seus pais, darlles algunha receita tamén de como se pode cociñar o peixe. Todo isto dentro do contexto, lógicamente, de hábitos saludables. O ano pasado fixemos 12 talleres, este ano doblamos apuestas, van a ser 24 talleres en 13 lonxas de Galicia e algunha de Asturias. Empezamos aquí en Ribeira con tres sesións que imos ter aquí nesta lonxa, que tamén nos acolle. A conselleira do Mar participou no acto de apertura do programa, que conta coa colaboración dos grupos de acción local pesqueira. Este tipo de iniciativas onde se fai a promoción para a xente máis cativa, que ao final son os futuros consumidores, enseñarlles hoxe como se vende o peixe nunha lonxa, como se realiza esa venda e a cantidade de produtos do mar, a variedade tan inmensa que temos en Galicia destes produtos. Este tipo de iniciativas está moi ben por ese motivo, por o tema de que conozcan, de que sepan que tipo de artes se usan para coller o peixe, e o máis importante, o consumo. Que sepan como cos xogos que se van realizar e todo eso, que sepan que tipo de peixe é o que van a comer, como se pode utilizar, con que se pode mezclar, e sobre todo que o consuman, que cada vez hai menos consumo de peixe, é importante que se dé a ver o produto e que se consuma cada vez máis. Nesta primeira sesión foron os escolares do Ceipo Grupo os que tiveron ocasión de coñecer máis a fondo a actividade que desenvolven na rula, aprendendo tamén a diferenciar as distintas especies de peixe e a importancia de incorporalo á súa dieta.